Bos días. Hoxe, en este espazo de Logo que foi, imos falar dun tema que onte volví a saír á palestra e que é recorrente na cidade de Santiago de Compostela, que é o funcionamento dos taxis. A falta de funcionamento dos taxis, porque en realidade o que sucede é eso, temos taxis dabondo, pero cando chega o momento, en momentos puntuais, ás veces non tan puntuais, o caso é que non hai taxis, o caso é que temos un problema serio e moi complexo. O primeiro que hai que decir é que o número de licenzas que temos na cidade está moi por riba do que nos corresponde. É dicir, xa temos máis do que deberíamos ter e ao mellor chegamos a ter casi máis do doble. A lei do ano 2013, de maio de 2013, fala de un taxi por cada 1000 habitantes. En Santiago hai alrededor de 140, concedéronse agora como 30 máis, vamos a ter máis de 170 licenzas de taxi para unha cidade de 100.000 habitantes, é dicir, corresponderíanos 100 licencias de taxi e, sin embargo, temos, ou imos ter, prácticamente 170. Entón, que pasa? Por que non chegan os taxis? Bueno, pois non chegan os taxis por moitas cuestións, pero unha delas, a principal, é que a normativa non obriga en ningún caso a que os taxistas fagan un número mínimo de horas. É dicir, sobre o papel, un taxi podería estar funcionando 24 horas, con distintos conductores, obviamente. É dicir, eu teño unha licenza de taxi, traballo as horas que eu considero que debo, quero ou podo traballar, e o resto do día, pois, ou ben contrato conductores que traballen para min, é unha posibilidade, ou ben asóciome con persoas que teñen licenza para conducir taxis, non teñen licenza de taxi, pero si teñen, pasaron o curso obrigatorio que hai que facer no Concello, e teñen, digamos que o carnet para traballar como taxista, son asóciome con eles, entón, bueno, pois o taxi pode estar funcionando 24 horas ou 12 horas por menos. Ben, eso é complicado, non sempre sucede. E de feito, o Concello xa se sentou cos taxistas para negociar que eso suceda, é dicir, para propoñerles que eso suceda. Claro, aí xa hai unha eiva clara, non? O mellor, cando se otorga unha licencia de taxi, debería de obrigar, xa que é un servizo público, debería dicirlle, vale, moi ben, vostede ten unha licencia de taxi, pero ten que traballar un mínimo de, digamos, 8 horas ao día. Por que? Porque ao mellor unha persoa que leva pois 20 ou 30 anos con a licencia de taxi que non ten interés ningún en asociarse porque gañou diñeiro suficiente ou porque foi moi ben ou pola razón que sexa, eso é o de menos, ten todo o dereito a facelo así, decide non traballar máis de 3 ou 4 horas diarias porque leva moitos anos, simplemente quere esperar a xubilación e con traballar 3-4 horas diarias chegalle. Entón, ou traballar o mellor 4 días a semana, entón, con eso chegalle. Entón, non lle podes obrigar a que faga outra cousa, e non lle podes dicir que alugue coche ou que llo deixe a outros ou que contrate a xente. Co cal, eso é unha eiva, eso é algo que falla aí, non? Entonces ese pode ser un dos problemas. Claro, ante esta situación na que tes prácticamente duplicado o número de licenzas que ten a cidade, digamos, permitidas, porque estamos en 170, deberíamos de ter 100, estamos en 170 prácticamente, imos estar en 170. Si tes eso, e sigues tendo problemas de uso, siguen faltando taxis ou siguen faltando taxis cando fan falta, é dicir, porque o mellor non é que falten taxis, sino que faltan horas de taxis en funcionamento, que é un matiz moi distinto, non é o mismo que falten taxis que falten taxis funcionando, é algo moi distinto. Bueno, pois se tes ese problema, haberá que buscar solucións. Pero é curioso porque non hai moito, hai uns meses, houve unha polémica, porque aquí todo se acaba sendo polémica, cando un congreso contratou unha serie de vehículos de aluguer con conductor a unha empresa da cidade, unha empresa que leva moitísimos anos facendo, unha empresa que se leva usando en casos moi concretos, pois cando ven un artista de renome mundial, cando ven alguén moi especial, bueno, pois alúgase un vehículo, son vehículos de alta gama, son conductores moi profesionais, unha cousa moi distinta, digamos, ao do taxi ou algo que se pareza, e contratanse para momentos moi puntuais. Pois cando se
desde ese congreso, para mover aos congresistas a unha parte deles, contratáronse algúns vehículos de ese tipo, insisto, moi distintos dos taxis e de outros modelos, son vehículos de alta gama, etc. A oposición montou unha e dixo que se estaba permitindo que as VTC ocuparan o lugar dos taxis, e entonces temos un segundo problema. Ademais de que non temos taxis en funcionamento suficientemente, aparte deso, temos un problema, porque se a oposición, cando se buscan solucións alternativas como pode ser esa, resulta que se, enfada, se esa oposición en algún momento chega a gobernar, vai a manter o problema que temos. Porque non está disposto a que haxa outros modelos. Ou cando chegue a gobernar, abrirá a man para outros modelos. Bueno, cuidado. Entón, está xogando cos cartas marcadas. Estálle dicindo non podes facer isto porque cando chegue eu xa o farei. Ti non, pero eu sí. Hai un problema aí sobre o que debemos reflexionar. E todo isto, ademais, hai unha terceira visión, que é a visión da sociedade na que vivimos. Vivimos nunha sociedade capitalista. Isto é consumista e capitalista, é evidente. Ti podes ter nunha rúa 3 fruterías, 4 panaderías, 5 carnicerías, 18 tendas de roupa. E non hai ningún problema. A todo mundo lle parece ben que haxa 3 fruterías e que cada un compre na que queira e que a que mellor sexa a que acabe gañando, digamos. Ou que haxa 4 carnicerías, como dicía, ou 18 tendas de roupa, e que cada un que vai a onde queira. Ora, si son taxis, non, É dicir, un servicio que é fundamental para unha cidade coa cantidad de turismo, congresos, etc., que temos aquí, que está o Clínico de Santiago, que está a Universidade, que está a Xunta de Galicia, todo aquí. Non, taxis os que nos marquen. É moi regulado e moi controlado todo. Hai un paradoxo aí sobre o que teremos que reflexionar, porque non ten moito sentido que podamos ter 3 pescaderías, 4 carnicerías e non podamos ter os taxis ou modelos alternativos que, solucionen o problema. A normativa de maio do 2013 o que di é que as VTC, por poñer un exemplo claro que todo o mundo entenda, Uber, por exemplo, non pode traballar máis que en traxectos interurbanos, é dicir, de Santiago a donde sexa ou de donde sexa ata Santiago, traxectos interurbanos, e hai que pedilos con antelación, é dicir, chamas hoxe, mañán necesito ir a tal sitio, só podes facer eso. É dicir, está hiper restringido o seu uso, é absurdo, literalmente absurdo, entre outras cousas porque a un Uber lle podes exixir unha serie de cousas igual que a un taxista, é dicir, que teña un seguro específico, que pase por un curso exactamente igual que pasan polos conductores de taxis, podes pedirlle que os coches teñan un mínimo, podes pedirlle as mesmas cosas que un taxista, pero terás que deixar que traballen, terás que deixar que funcionen, porque ademais en 2025 permíteche chamalos desde o móvil, pero non só eso, permíteche puntualos desde o móvil. O sistema de Uber funciona así, ti daslle unha puntuación co cal os conductores mellor puntuados teñen máis posibilidades de conseguir traballos. Todos sabemos o que sucede con algúns taxistas, non son a maioría, son unha minoría, pero hai o mellor 3 ou 4 ou 5 que como che toque, ao mellor non intentas anotar o número porque non vas a volver a subir con el. E iso é algo que o sabemos todos os que collemos taxis en algunha ocasión en Santiago. Así que reflexionemos sobre este monopolio, porque na práctica é un monopolio, non só nós os cidadáns, sino tamén os políticos, e pensemos por que non se abre a man cando o problema non se dá solucionado.